Moi boa, estamos aquí co grandísimo, despois, e se pode dicir claramente, no Velouro, que vende facer un auténtico golazo no Sodomar. Tío, que tal, como estás? Moitas gracias, primeiro de nada, encantado de estar aquí, a verdad, é a primeira vez que veño a este festival, estou flipando porque é como un ambiente super familiar e así, a xente a full comigo, concerto genial, así que contentísimo. É obligatorio, es de facer o concerto fai nada, tiñas un moi boa hora para tocar, a verdad que era moi boa hora, pero te esperabas ter a xente tan a tope como estivo? A verdade é que estou bastante contento porque sí que resonaron ben cos temas, estuvaron bailando, estuvaron cantando os temas, sí que é verdade que as 10 é a hora perfecta para cantar, por lo menos para o meu bolo que considero eu, encantado que a xente como me recibiu, a verdade, considero. Mira, chegas aquí a Burela despois de moitas datas que levas no verán, que levas un verán moi cheo, despois de debutar cun disco que de moi boa calidade, teño que dicir. Gracias. Como estás sentindo este debut? Un pouco a mesma pregunta de antes, non? Pero sacas disco, que se sinte xa sacando a túa música e empezando esta carreira desta maneira? Pois é o primeiro ano que fago música, levo un ano e medio, o disco saquei no noviembre do ano pasado, e a verdade é que non me esperaba que tuvera tanta repercusión, non me esperaba isto, ni moito menos non me esperaba estar aquí hoxe, nin facer cousas que fixen hasta ahora, pero agradecido con todo o mundo que me escuita, co que está pasando, e sobre todo cos festivales que non me esperaba nunca tocar no festival. Son o primeiro que iba a todos os festivales, como vedes vos, e a verdade é que me fai muchísima ilusión estar agora vendo desde outro punto de vista, sabes? É certo que levas pouco tempo, como dicimos, moitos concertos, moitas experiencias. Como te notas dende a primeira vez que te subiches un escenario para presentar no Velouro a agora? Como te sintes? Que evolución hai? Pois a primeira vez que cantei foi o 27 de diciembre do ano pasado en Louro, foi como un shock, explotou a cabeza porque saquei o álbum, pasaron como uns meses e non me esperaba como iba a ser a reacción porque nunca deron un concierto. É como que cantei a primeira canción xa non tiña que cantar, todo o mundo cantaba, é como que esta sensación non me vou olvidar nunca, e cada vez que vou a un festival e asinto outra vez é como super placentero e en plan vivo para isto, sabes, porque me encanta. Cal foi a mellor experiencia a todo agora nun festival? Cal é o concerto que te levas aí na cabeza? O outro día toquei en Noia, que tocou de rap anos despois, había como 5.000, 6.000 personas, fui como un shock, porque sí que é verdad que teño cantado con moita xente, ou xa había moita xente, pero outro día fui como un descontrol, o sea, subí un escenario e non vi a última persona, fui como xa a darse de conta do umbral de xente que ven a ver os conciertos, que as cantan todas, joder, eso é unha locura, sabes? Mira, ti eres unha de tantas figuras que ahora mismo no urbano en Galicia, Xián, X Maseda, Papaquino, e moitos que hai aí. Como estás vivindo ti que o urbano en Galicia este tan potente, e supoño que axuda a que todos pois alimentedes entre vos e vai a escena para arriba? Eu sempre digo, se vai vamos todos xuntos, nós somos todos colegas. O outro día fixamos un cipher en Jallejo que próximamente vai salir, que é un tema de 9, somos 9 creo, e estamos todos, tanto hai que nombrar tamén a Cimirazo, que foi o primeiro que estuvo aí, a King Mount, a Willow, todos, Tristán, Quirín, os chavales de sempre. Bueno, sí que é verdad que ahora facemos música máis xente, e eso é bo porque, como dixo, se fai un, o resto comen do resto. Super agradecido con que isto este funcionando, porque se non fora por o primeiro que fixo, non estaríamos todos así, e nin estaría eu aquí hoxe. Que é importante ter este bo rollo, non? Que non haxa competición, porque como dicías ti, onde vai un ides todos, e onde, por exemplo, chegou o Semirazo, que hai que nombrarlo como un dos pioneiros, pois que xerou o camiño para o que está saindo agora, claro. Se non estuvera ele, eu non estaría aquí ahora mismo. Moito amor para Cris, que eu quero moi ben. Non o conozo ainda en persona, pero por falar con ele así é unha gran persona, a mil con ele. Con todos que fixamos música en Jallejo, a seguimos facendo, que é moi importante facer música no noso idioma. Eu fai uns poucos meses fui ao colegio de Louro, e os nenos ver como usaban o idioma aprendendo ca música, eso é vital, así que se tedes ganas de facer música en Jallejo e vos atrevedes ou vos dá medo, atrevedevos que é o mellor que hai. Xa para ir rematando, para non quitarte moito máis tempo, e poidas seguir disfrutando deste festival, que supoño que agora é o que vas querer. Do que hai do cartel, é certo que hai cousas que se escapan un pouco ao teu estilo, non? Hai outros estilos, pero con que te gustaría facer unha colabo destas raras, pero que tes esa ilusión de poder facer algo? Hai alguén así do cartel? Joder, pois mira, que máis me gusta así
Vin a ver o sea, mañán non íbamos quedar, pero ao final íbamos quedar porque teño moita gana de ver a Barribí, que xa cuadrei con el no Nachiños, e pareceme un artista increíble. E despois tamén teño gana de ver mañán a Ortiga na sesión Bermú, Bayuca, que é un artistazo, así somos como ilusión me facían. Bueno, colaboración que me faja ilusión así, Ortiga, que vamos a ver si montamos algo por aí. Quedadito, así que vamos a darle o guante, mañana habrá que comer ya a orella con esto. Sí. Penúltima pregunta, subiste a cantar con Xanma, xa non é a primeira vez que pasa, está ese temiña aí, supoño que é especial, non, compartir escenario con él, supoño que de alguma maneira un referente tamén, que te axudou tamén a motivarte. Que se sinte podendo vivir unha canción como esta e co público como estaba en riba do escenario? É unha locura, para o que non sepa, o tema de Eu Teño Medo non é meu, é de, bueno, da familia, pero é Juanma, foi o primeiro que fixo así deste rollo trap, eu despois dei a idea para o meu disco de refacer os dous xuntos, é unha animalada, o sea, en Noia foi unha locura, nosos pais flipan, os abuelos flipan, é todo como genial, é increíble, a verdad, a sensación de cantar con ele ao lado, a persona que estuvestes toda a vida na casa, e despois dun escenario, pois é única, verdad. E é certo que o disco leva pouco tempo no mercado, seguiste sacando alguna cousiña, ven ese temiña aí adiante, pero que vimos a coñecer de Novelouro a partir de agora? Pois agora ven o próximo disco que xa dixen como se chamase Morrer, que vai salir próximamente, non vou dicir ainda nada, pero por ahora van salir adiantos, un tema máis como Irmán vai salir, que non lle dixen nada, vou dixir aquí no Rincón de Daniel, un tema máis como Irmán, que espero que vos guste, eso, vai ser o próximo que sala, espero que vos guste, puxenlle moito amor, e para min é o máis importante que fixen na miña vida, de igual os que faja máis, que sei que non vai ser nada igual que eso. Pois, mil gracias, tío, vámonos a disfrutar. Agora pasar ben, que ainda queda moito festival. E moitísima sorte, que sigas por lo menos disfrutando como disfruto no escenario e que teñas esta cara de alegría cando falas de música, que creo que é o máis importante. Efectivamente, moitas gracias a ti, é moi importante o que fai el, que senón tampouco nos escutarías tanta xente, así que moito amor e moitas gracias. Gracias, tío.